É un poema dedicado a Suevia, que é como si fora un cadro de historia e cultura digno de ser pintado por un pintor da valía de Diego. A Suevia. Era unha vez un país cangado de tradición, un país encantador, unha vizosa razón. Viñeran os seus ancestros das tribos do anglosaxón, pero fixéronse eles coa súa constitución. Tiñan druidas, conselleiros, loitaban contra o invasor, non amecendo fronteiras, din o imperialismo. Dime quién ha creado paisajes y hombres, que en ellos ha retratado todas sus emociones. Qué formas tan perfectas, qué colores naturales, parece que a mi vista fueran reales. En sus lienzos vacíos plasmó la perfección, cautivando a todos con su imaginación. Figuras mitológicas que supo humanizar, cromáticas escenas de carácter peculiar. Realismo máis aló da realidade. Un naturalismo máis aló da natureza. Habitan, abstraídos no surrealismo e embebidos no misterio. De formas e cores reflectidas nun microcosmos tan universal que semella o verdadeiro universo repregado sobre sí mesmo. Teño un mundo acubillado na miña boca, translúcido. Outro xace na superficie, no trazo do meu ventre. Definitivamente, son unha muller que permanece impávida.